A música tradicional soará o 2021 de xullo no Festival Aturuxos de Bravos, en Ourol. É, ante todo, unha aposta eh, pola cultura, polo rural, eh, pola comunidade que temos eh, ali e que queremos que se acheguen eh, de outros puntos de Galicia para que conozan ese, ese espazo. A cita celebra a súa séptima edición dándolle un empuxón. No Benres 20 de xullo será algo máis pequeniño que unha cea e unha foliada co grupo Andarivel e despois o sábado que sería pois o noso día grande, por así decirlo, eh comenzaremos coa sesión Bermú, que aí é onde tamén estará un grupo do programa Musiqueando da Deputación de Lugo, e pola noite virán os músicos que son os que van a poñer a banda sonora a este festival. Eh, comenzaremos por Os Carecos, que é un grupo de música tradicional do, do Ortegal Despois seguiremos por Ruxe Ruxe eh, Continuará nao e terminaremos a festa con Mono Ulius Dope A Deputación de Lugo e o Concello de Ourol colaboran con esta cita musical. Queremos promover e incentivar dende a Deputación de Lugo porque consideramos que encaixa perfectamente nun dos objetivos principais deste goberno provincial que é dinamizar a vida cultural das nosas vilas, dos nosos concellos a vez que colaboramos levando, contribuimos levando xente dinamizando tamén a economía deses concellos. Esta xente ao largo do ano non só espera que as institucións os apoyamos, só que les, se buscan a vida facendo rifas, algún tipo de actuación, comidas, en fin, eh son unos loitadores. Dous días de festa que demostran que a música tradicional non entende de idades.